Hola, boas tardes a todos. Bueno, damos comenzo a... Bueno, boas tardes a todos. Damos inicio ao pleno ordinario do Concello de Boiro, xoves 12 de marzo, ás 20 horas, en primeira convocatoria. O primer punto sería unha moción do Grupo Municipal do BNG para melloras no CIP Santa María do Castro. Señor Rodríguez. Señor Velo. Senadores. Ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi boa tarde. Ben, dende o BNG presentamos esta moción recollendo as demandas da AMPE da Comunidade Educativa do Colexio de Valiño. Como sabedes, a edificación do Colexio de Valiño é unha edificación que xa leva relativamente moito tempo feita e hoxe en día atópase nun estado de deterioro e con algúns deficiencias que é necesario arranxar canto antes de que despois pase máis tempo e sexa máis difícil de recuperar ou despois non haxa por onde collelo. Dende o colexio levan xa unha temporada reclamando que se melloren estas deficiencias que aquí se recollen na moción. De feito, constame que xa o grupo do goberno tiña coñecemento destas deficiencias. Claro, a comunidade educativa está todos os días na súa loita para que alguén lle faga caso e se sexan escoitados e lle solucionen. Tiveron varias xuntanzas, tanto con membros do goberno como con xefatura territorial. Parece ser que na última xuntanza que tiveron algúns membros do colexio con territorial adquiriron o compromiso de que lle van a meter o ascensor e máis as ventanas que faltaban por cambiar do colexio. Vimos de saber tamén que a semana pasada ten o compromiso do Concello de arranxar algunhas obras e máis de prestar man de obra para algúns destes arranxos. Teño que dicir que hai obras que dependen da Consellería de Educación, nas que é necesario petar, estar en riba e que lle den solución dunha vez por todas. Non pode ser que, como lle ten pasado aos membros do colexio que foron a algunhas xuntanzas, que lle digan se vos poñemos o ascensor non nos dá para poñer as ventanas. Non, as dúas son necesidades, de feito, unhas por lei, o ascensor por lei é obrigatorio, entón non podemos ser flexibles e temos que reclamar o que corresponde para este colexio diante do resto das administracións. Algúnas outras cousas son pequenas cousas, como seguridade viaria. Ben é certo que algunhas pequenas melloras se fixeron, pero podese facer máis. De feito, dende a AMPA reclaman que se poñan as sinalizacións en amarelo fosforito, tipo como as que hai anunciando o cacho que ocupa o mercadillo. Un arranxo no portal de entrada que se efectúa con moi pouca cousa para que non este batendo o vento. E, ben, son unha serie, un relatorio de necesidades que nos trasladan deste colexio e por iso pedimos o compromiso tanto do Concello como de que se insista diante das administracións competentes para que arranxen todo este asunto, porque hai outras obras que ben é certo que son obras maiores, como é o desnivel da pista deportiva que teñen no patio dali do colexio, e pensamos que, xa digo, se non se colle agora con tempo e se van solucionando estas deficiencias, despois vai pasar como ao Pazo de Goiáns. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señora María Utiral, a palabra. Boas tardes a todos e a todas. Bueno, desde o Grupo Socialista nos vamos a votar a favor desta moción, pero me gustaría recalcar unha serie de cousas que se solicitan aquí e me gustaría que quedaran claras. Somos bastante coñecedores do problema que ten o Colexio do Castro, o Santa María do Castro. Personalmente coñezo moito máis porque fui presidenta da AMPA e daquela xa hai 10 anos que se pediron as ventanas para este colexio. Este ano, sorprendentemente, pensei que eso xa estaba acabado, porque eu agora xa non teño ningún familiar ali, creí que estaba acabado. Xa daquela, co señor Dieste, se o recordan, a primeira vez que veu Indalecio Cabana a colocar as ventanas, que foi a primeira vez que eu coñecín ao señor Indalecio,
e se comprometeu, se colleu ese compromiso de poñer todas as ventanas. Parece ser que 10 anos despois non só non se puxeron, sino que cada vez dannos máis largas. A raíz de esas protestas, ese manifesto que se puxo na calle por parte da Asociación de Pais e Nais, parece ser que a Administración de Xefatura Territorial respondeu ás demandas deste centro. Esperemos que cumpla o seu compromiso, o señor Indalecio Cabana. É verdad que nós temos que petar. De feito, o teniente alcalde e eu fomos a unha reunión no mes de decembro, se non recordo mal, que xa nos prometeu naquel momento o resto das ventanas e nos prometeu o ascensor para o colegio do Castro. Que pasa? Que agora nós volvemos a pedir outra reunión, porque así o acordamos ese día de volver a reunirnos a finales do mes de febreiro, principios de marzo. Agora, por motivos da xenda, parece ser que non nos pode atender. Nós todas as semanas lle chamamos por teléfono para que nos den esa cita e lle enviamos correos electrónicos recordando non solamente os problemas que ten o Colegio do Castro, sino os problemas que teñen os demais centros do municipio de Boiro e que deben de ser atendidos por xefatura territorial. Por outro lado, a primeira vez que fomos, falamos das ventanas, de todos estes problemas que temos no noso concello, e chegamos ao acordo de poñernos a man de obra, se era preciso, para adiantar en algunha ocasión que nos deran o material preciso para os centros, como neste caso as ventanas. Ese compromiso xa se adquiriu ese día e así o seguiremos mantendo. Nos, desde que estamos aquí, nos reunimos xa con todos os centros educativos de Boiro en numerosas ocasións, con Castro tamén, tanto ca AMPA, ca dirección do centro, xa varias veces. É verdad que o centro de Santa María do Castro estuvo tan centrado nas ventanas que agora ten outros problemas que hai que solucionar e que son tamén urxentes, como é o ascensor, como é as goteras que están tendo este ano, sobre todo polo mal tempo e polo abandono de mantenimiento. Por eso, dende o Concello, nós tomamos a medida de poñer un protocolo de actuación de mantemento para todos os centros educativos, poñendo personal para realizar diversas actuaciones que vayan necesitando os centros educativos. Neste caso en concreto, como solamente preguntas polo centro de Santa María do Castro, che digo que xa se enviaron ali 2 personas a valorar os arreglos que se deben facer. Hai moitos deles que é inviable facelos agora porque, sobre todo as goteras, o tellado e demais cousas, se necesita, e así se acordou con eles, que veña un período de tempo sin choiva. En canto se seque todo, se procederá a arreglar esas humedades, esas goteras que teñen. E nos demais centros, en algún que os problemas son menores, como pintados ou humedades máis pequenas, xa se está tendo a uns operarios arranxando eses problemas. Nada máis. Moitas gracias. Sí, gracias, señor presidente. Boas tardes. Bueno, imos a apoiar a moción porque é evidente que por si non o dixera suficientemente claro o relato da moción do BNG, pois o propio goberno na voz da súa Concellería de Educación refrenda a existencia dos problemas máis cando desconocimento persoal deles, non? Parece que algúns son, ademais, problemas que requiren de unha actuación urxente, as goteiras, evidentemente, non parece de recibo que existan neste momento. Non me vou estender moito máis, simplemente que me alegro de que teñades coñecemento dos problemas e
pero que se podan resolver, arranxar canto antes. Gracias. Bueno, os colegios hai que ter un mantenimiento. Eu creo que hai anos quedaron ben, non sei agora de golpe se estropearían de golpe estes días, non? Porque eu antes non teño ningún conocimiento que houbera reclamacións aquí, todos estes anos. Bueno, se é verdad, pois habrá que apoiar. O que pasa é que eu li na prensa que decía que na Xunta, na Consellería, que dixeron que a competencia de reparacións estas que era do Concello. Prometeron algo por outro lado. Prometeron algo. Bueno, en todo caso, vou dicir, se se pode quitar algo, sí, pero efectivamente os colegios, é competencia do Concello, o seu mantenimiento, que se firma un convenio cando entregan ao colegio, o mesmo que os paseos marítimos de costas, non? Tamén o mantenimiento vai a cargo, eles fano, pero vai a cargo da administración. Pero, bueno, se as roturas son tan grandes, pois hai unhas partidas que tivemos falando aí algún tempo, subvencións para arreglo de colegios, recuperar escuelas, locales que están por aí abandonados, e entre esas escuelas, eu creo que hai que plantear algunha subvención. Esta é unha moción que apoiamos, pero despois este tipo de cousas que se aproban nos plenos hai que armalas, o acuerdo, mandalo á Xunta e despois facer un seguimiento. Porque a Xunta non nos vai resolver os nosos problemas, temos que ser algo pesados para que nos den axuda. E nada máis. Pois, boa tarde a todos e a todas. Bueno, efectivamente, nós imos a apoiar esta moción, como non pode ser de outro xeito. Efectivamente, xa éramos coñecedores da existencia destas deficiencias, porque xa incluso no pasado pleno, en rogos preguntas, no apartado de rogos e preguntas, xa nós tamén fixemos fincapé en algunhas das cuestións que agora están encima da mesa. Primeiramente, non vou entrar no detalle concreto das actuacións a realizar, porque o expoñeron perfectamente a compañeira do BNG e a compañeira concelleira de Educación, pero sí que quero salientar, parabenizar a comunidade educativa, a AMPA e o colexio no seu conxunto por poñer encima da mesa esta demanda tan importante e por mobilizarse nestes días. Penso que esa é a forma na que, de algún xeito, de forma unánime, entre todos, seamos quen de dar resposta a un problema que está atascado e que leva atascado moitos anos e, por suposto, nós, como grupo, non temos outra cousa máis que apoiar e arrimbar o ombreiro en aquilo que sexa necesario. Por último, indicar tamén que evidentemente, hai que facer un plan de actuacións de carácter xeral para acometer melloras nos distintos centros de ensino naquelas cuestións que sean competencia municipal, pero además de facer ese plan en papel, tamén hai que dotalo orzamentariamente nos orzamentos municipais. Por iso, aproveito a ocasión e o debate que traemos aquí desta moción para poñer encima da mesa da necesidade de que exista unha partida concreta nos orzamentos municipais para realizar actuacións de carácter de mantenimiento en aquelas competencias que son municipais nos colexios do noso concello. Máis nada. Bueno, boas tardes a todos. Evidentemente, o colexio de Valiño ten problemas, pero vamos a matizar unha serie de cousas, sobre todo por o que dicía a concejala. Isto estes de presidenta, pero isto xa hai uns anos. Nós tuvamos relacións, especialmente María José e Maseu, da anterior AMPA. Eu creo que se fixeron o tema das ventanas 2 ou 3 fases por actuación para cambiarlas, creo que era na zona de infantil, máis ben,
e aí colaboramos tanto a Xunta como o Concello. Hai que recordar que eran anos onde os presupostos éramos reducidos en ambas administracións. Ademais, ali se fixou tamén, porque a carretera é competencia do Concello, un aparcamento para os coches que non habían e unhas aceras, porque os rapaces tiñan que ir por a carretera. Se adecuou o patio coberto, se incrementou o patio coberto, se cubreu o patio coberto, se fixou un parque infantil, se puxo unha área de xogos tamén, bueno, parque infantil, os pasillos que hai dende a entrada hasta o colexio, o primeiro pasillo, o pasillo principal, que é perpendicular, se arreglou prácticamente todo. Non sei se me queda alguna cousa máis atrás, non? As ventanas, a señalización que se pedía tamén por o colexio, que estaba sin señalizar, indicando cal era o colexio de Valiño. Bueno, se fixeron moitísimas actuacións, non? As AMPAs sí foron, creo, por o coñecemento que teño, creo que foi a semana pasada, por unha jefatura territorial, como ben dicía aí Raquel, creo que sí, lle prometeron o ascensor e seguir co tema das ventanas. O tema das ventanas, o que lle diría ao goberno que se poderán colaborar tamén, non? Que se colaborara, porque non é fácil, non? Os presupostos que había na Xunta daquela eran, creo que, 1 millón de euros para máis de 600 colexios en toda Galicia por temas de recortes e asegurar os servicios sociales. Entón, nos colaboramos. Os sabedes que fixemos aquel plan que chamei o Pipocol, onde se puxeron, renovaron todos os parques nos colexios, se fixeron pistas, como deces, pon, conoce ben a tua muller, novas, se pintaron colexios, se arreglaron comedores, etc. O que pasa é que o tema dos colexios é sempre estar encima deles, é como unha casa, non hai que estar constantemente. Nós vamos a votar a favor desta moción. Evidentemente, pedir a colaboración do Concello, como ben dicía Dolores, como dicía o señor Velo, hai unha parte que é un mantemento que debe levar o Concello, que a veces é difícil distinguir cal é o punto de inflexión entre o mantemento e o que é a inversión da Xunta, pero o que está claro que o primeiro son os rapaces, que a política que nos seguimos e a relación campa en Cabo de Cruz sempre foi magnífica. De feito, fomos sempre da man con eles a jefatura territorial. Non sei se fun contigo, pero cos outros sí. Bueno, dotar unha partida e vamos a apoiar a moción, porque, bueno, os colexios van tendo necesidades, como de pintar. Hemos pintado o colexio de Francisco Franco tamén, por fora. Pero, bueno, é unha labor que hai que estar todos os anos encima dela. Non temos nada máis que decir que vamos a apoiar. Moitas gracias, señor Dieste. Procede? O prexardín, procedemos a votación. Votos a favor? Vale, gracias. Pasamos ao punto número 2, moción do Grupo Municipal Benega de Boiro sobre a conmemoración do día 8 de marzo. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores, señor Suárez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Ben, con motivo do 8 de marzo, entón, Sí, no, por separado. Sí. Ben, con motivo do 8 de marzo, este ano, o feminismo galego puxo os coidados no centro do debate, tanto é así que o lema deste ano era "Sen coidados non hai vida". Neste sentido, resaltar un pouquiño xa tamén o que di a moción, que o sistema tanto económico, social e político non podería sosterse en os coidados que levan a cabo en moitas ocasións de forma gratuita e tamén a través da precarización moitas mulleres. Por desgraza, a fenda salarial segue sendo unha realidade. Os coidados das persoas maiores e tamén das crianzas siguen recaendo maioritariamente nas mulleres. E outra cosa que inclúe a moción tamén é ter en conta as repercusións para Galicia dun sistema de financiamento insuficiente,
tanto para a Xunta como para os concellos, os recortes dende a Administración Galega Estatal pois derivaron no infrafinanciamento de moitos servicios públicos. E o que se resalta é o que precarizou os servicios e tamén as persoas que traballan neles, e o que se resalta, como digo, é o do servicio de axuda no fogar. Recóñense tamén as desigualdades na corresponsabilidade familiar e, bueno, entre outras cousas, por todo isto que destaco, os acordos van na liña de contribuir a combater a precarización dos servicios e dos coidados, levados a cabo maioritariamente, como digo, por mulleres, e dar a visibilidade ao que supón o traballo invisible dos coidados no sistema económico e social. Como este tema do 8 de marzo e do feminismo ten a ver con unha moción que presentamos con motivo do 25 de novembro, no que nos acordos recollíamos unha serie de medidas que se aprobou por unanimidade, como era elaborar o mapa do medo, pois teño que preguntar como está a día de hoxe, pasados estes meses, este tema da elaboración do mapa do medo en colaboración cos colectivos feministas da localidade. Gracias. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Deste, en primer turno. Sí, pues ten a palabra. Moitas gracias. Nos vamos a votar. É unha moción moderada que o Partido Popular pode aceptar, realista, bastante sensata, independentemente das diferencias ideolóxicas, pero aquí prácticamente non hai ninguna. Os concellos abandonados, discrepo, porque as transferencias en igualdade veñen de Madrid, están acotadas por autonomías, se consensuan neste organismo que teñen as comunidades autónomas. Bueno, se nos deran os cartos que nos tiñan que dar Madrid aos galegos, pois teríamos un pouquiño máis e non temos nada máis que decir. Votaremos a favor. Parecenos lóxicas os acuerdos que vamos a tomar aquí. Moitas gracias, señor Deste. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, Ciudadanos vai a votar a favor desta moción. Creemos que as reivindicacións non só son xustas, sino que, ademais, creemos que agollá, na medida en que o tempo pase, este tipo de reivindicacións non só se fagan con motivo de unha data sinalada, e que se fagan con digamos, un espírito que pode parecer casi conmemorativo, non? E que o incorporemos realmente a norma, a lei, e que máis pronto que tarde pois teñamos que estar reclamando algo que casi é vergoñento a estas alturas, non? Que teñamos que reclamar pois a desaparición da fenda salarial ou tantas outras situacións que colocan a muller en unha situación de desigualdade fronte ao home. Por lo tanto, insisto, vamos a votarlo a favor e agardamos que pouco a pouco cale en todos nós esta situación de maneira que non se aborde de xeito aislado e puntual con motivo de algún acto conmemorativo ou de un día internacional da muller ou algún parecido. Nada máis, gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Señor Dores. Ten a palabra. Pois, por suposto que imos apoiar estas medidas que se plantexan nesta moción con carácter xeral, porque, basicamente, tamén son cuestións nas que levamos defendendo e traballando durante moitos anos por parte da nosa organización. Son cuestións que, efectivamente, deben de ser aplicables de forma transversal en cada unha das accións políticas que se desenvolvan por parte das distintas administracións, e en particular, como non, que na que estamos, que é no ámbito municipal, e que non só sexa papel mollado, que cheguemos aquí, que aprobemos e que poñámonos todos a acordar por unanimidade de meter as cuestións que despois se quedan sin levar á práctica. Por iso, nós evidentemente ímolas apoiar, porque coincidimos con elas ao 100%, pero que tamén, insisto,
en que por parte de aqueles, nós tamén, incluso tamén os grupos da oposición, pero tamén os que teñen responsabilidades de goberno, pois sexan quen de executar as distintas medidas que aquí se levan expoñendo ano tras ano, o día 25 de novembro, o día 8 de marzo, e cantos máis días pudera haber a este respecto. Pero, por suposto, que imos apoiala. Moitas gracias, señor Dores. Señor Raquel. Señor Ruiz, ten a palabra. Sí, boas tardes a todos. Gracias, señor presidente. Bueno, nos vamos a apoiar esta moción. Parécenos coherente e necesario todo o que ela se propón. Como portavoz do Partido Socialista, todos coñecen a historia deste partido con referencia á defensa da muller e a loita polos seus dereitos, e nós vamos a seguir, como non podía ser de outra maneira, por esa mesma liña. En canto á pregunta que me fai a compañeira do bloque do mapa do medo, indicar que se fixe un bando informativo onde se poñía a disposición da cidadanía tanto unha serie de teléfonos como un correo electrónico para que fixeran os seus aportes para confeccionar ese mapa do medo. A día de hoxe o que podo indicar é que non temos aínda comunicación por parte de ninguén que fixera ninguna aportación para esa creación. De todas maneiras, informareime con máis detenimento de cal é a situación actual e darei información máis veraz, se é que é distinta a que lle estou dando en este momento. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste. Nos vamos a votar esta moción a favor. Edificios en las instalacións municipais, vamos a votar a favor, pero donde sexan necesarias non haya ningún tipo de perxuicio. Está no segundo turno. No segundo turno. Xa está. Vale, moitas gracias. Procedemos á votación. Votos a favor. Xa se acaba. Sí. Vale, moitas gracias. Pasamos ao punto número 3, moción do Grupo Municipal de Boiro Novo sobre instalación de cambiadores de cueiros e habilitación de zonas de latancia nas instalacións municipais. Empezamos o primer turno. Señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias. Bueno, eu creo que ven moi a conto a continuación da anterior, aínda que os cueiros cambiemos as mulleres e os homes, pero en principio, evidentemente, a estas alturas, se temos que dar exemplo do que é a concienciación social, creo que as institucións públicas temos que ir por diante. Por lo tanto, ten todo o fundamento do mundo que o Concello dispoña de ese tipo de instalacións e o faga, pois, cando menos, ainda que se xa remolque de algunhas entidades privadas que se dispoñen delas, pois que o faga e que sirva como modelo para a seguir pois por outras entidades, xa sean públicas ou privadas. Imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velo. Bueno, isto non vou a dicir os comercios onde hai estas cousas, pero é verdade que isto non merece un debate no pleno, porque iso é unha con que o propio alcalde ordene comprar media docena ou unha dúcia, son 4 perras. E, por suposto, fan moi bo servicio, porque as mulleres levan os nenos e teñen que, a veces nos bates, non hai nada. E iso está ben, vale, vamos a apoiar. Vale, moitas gracias. Señora Dores, ten a palabra. Gracias. É que algún fala e sube o pan, macho. Ou femia. Bueno, a ver, pois efectivamente é un debate que hai que traer a este pleno porque basicamente o noso grupo municipal leva demandando facer esta actuación dende fai 4 anos. Por suposto que 4 anos despois aínda sigue sin estar estas instalacións no Concello e, por suposto, este é o lugar onde ten que haber un acordo plenario onde avale de algún xeito esta necesidade que todo o mundo sabe que é necesario. Como xa indicaba aquí algún compañeiro, que incluso a iniciativa privada vai por diante da propia iniciativa pública cando precisamente tiñamos que ser nosos pioneiros.
pero trátase desde o punto de vista de considerar os espacios públicos desde unha perspectiva de xénero. E que quero decir con que se traten os espacios públicos desde unha perspectiva de xénero? Pois precisamente non porque os cueiros dos rapaces os cambian as mulleres, porque tamén xa apuntaba aquí que o cambian os homes, e de feito nesta moción propoñemos en concreto que se instalen tanto nos aseos masculinos como nos femeninos, porque senón se estarían reproducindo os roles sexistas de todos os anos ou da historia deste país, non? Entón, evidentemente, cada vez que a Administración Pública teña que facer unha inversión pública ten que coincidir e conciliar esa inversión desde un punto de vista de xénero, non? E, polo tanto, poñer este servicio en funcionamento pois precisamente é unha proba clara de como se pode aplicar políticas feministas en algo tan básico como a dotación de instalacións destas características nos aseos públicos. Por iso eu agardo que esta legislatura sí que se acometan este tipo de actuacións, que non só demandamos un día non pleno, sino que estuvemos sendo insistentes en todos os enmendas aos orzamentos municipais que elaboramos durante a pasada legislatura para que se acometara esta actuación, e me alegro, pois, si conseguimos que en este momento haxa unha unanimidade para poder actuar, por fin, en unha cuestión tan importante para nós. Moitas grazas, señora Dores. Señora Raquel, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Eu primeiramente quixera aclarar ao señor Velo porque ele está moi preocupado polo gasto do Concello nos cambiadores e nos espazos da lactancia que solicitan nesta moción, porque ele creo que pensa que o Concello ten que asumir o gasto de comprar os cueiros, e non é así. Os cueiros, señor Velo, levaos cada pai ou cada nai no bolso e cambiaos ali, non ten que o Concello comprar os cueiros como vostede pensa que está moi preocupado polo gasto. Ben, como xa dixo a portavoz do Boiro Novo, esta moción xa é repetida, xa veu na anterior legislatura este pleno. Dende BNG xa a apoiamos no seu momento e ímola a apoiar tamén agora. Eu simplemente quería facer unha reflexión en canto aos espazos da lactancia, que son, sí, débese favorecer ese momento de tranquilidade do bebé coa súa nai no momento ese da lactancia, sobre todo cando o bebé é máis pequeniño, con poucos meses. A hora de dar o peito é moi necesario ese momento de tranquilidade, pero tamén que isto non siga, que os espacios de lactancia non sigan contribuindo a ese prexuízo social que hai de que as mulleres deamos o peito en pública. Entón, eu solicito que desde esta institución, desde o Concello, pois se conciencie a contribuir a rematar precisamente con ese prexuízo social que está tan instaurado na sociedade e que parece que cando o corpo da muller non é para consumo masculino, pois que nos acusan incluso de facer exhibicionismo e cousas polo estilo. Entón, creo que esa idea que ten que estar erradicada e non porque haxa un espacio para a lactancia temos que obrigar a todas as mulleres a dar o peito nese espacio. Cada muller é libre de dar o peito no espacio público que sexa e penso que desde este Concello, desde esta institución, temos que contribuir a desterrar ese prexuízo social dunha vez por todas. Grazas. Moitas gracias, señor Suárez. Señor Ruiz, ten a palabra. Gracias. Dende o Goberno anunciamos o voto a favor desta moción. Procederemos á colocación dos cambiadeiros de cueiros, bueno, alo menos en algún dos aseos das dependencias municipais, que todas as dependencias municipais teñan ese servicio alo menos. E en canto ás zonas de lactancia, bueno, pois coincidirán comigo en que a proposta o que busca é moi loable, pero non é fácil levála a cabo porque non todas as dependencias municipais dispoñen deses lugares para habilitar cas características que, como decía a compañera de Boiro Novo, merece tal espacio. Pois, bueno, resulta complejo buscar esos lugares en todas as dependencias municipales para poñeros en funcionamento. De todas maneiras, nos faremos o labor de poñernos en contacto cos departamentos técnicos deste Concello para que nos indiquen cales son os espacios que poderían adicar a este propósito e intentar promover a súa habilitación e a súa posta en servicio o máis rápido posible. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Dieste.
Moitas gracias. Bueno, pues vamos a votar a favor desta moción. Nos evidentemente creemos que isto é necesario e hai que poñerlo nos lugares necesarios, pois que reúnan as condicións, que sean idóneos e buscar as localizacións adecuadas. Non sei se no Congreso dos Diputados xa hai cambiacueiros ou zonas de lactancia, pero a mellor sí, polo que vi na televisión, pero é importante sempre de maneira pois normal e de maneira discreta pois que sí que se poda facer. Moitas gracias, señor Dieste. Empezamos co segundo turno. Señor Rodríguez, señor Velo, señora Dores. Velo, sí, ten a palabra. Señor Velo, ten a palabra. Conta. O sea, dei unha opinión, estou dicindo que estes son 4 perras e eu lle teño proposto ao alcalde por dicir unha cantidad. Non sei quanto vale cambiar o mercado, telo da lá de baixo para arriba. Non o trouxen aquí, podía haber tenido unha moción, quero dicir eso, teño deito a opinar, sabe que as colegas me queren marcar, pero eu sei o que digo. Isto é unha cuestión de 4 perras. Temos outras cousas máis importantes que xa vendrán, a ver se poñemos tanto ínfese e seguimos tendo mesmo apoiando, aunque discrepemos, que apoiemos. Eu estou apoiando bastantes mocións de censura, perdón, de unha cousa que está de moda. Isto é as mocións que presentan tanto as compañeras do BNG como a de Boiro Novo, bueno, de vez en cando, ao mellor tamén somos, algún tamén podemos ser perseguidos por opinar. Non, vamos a ver, creo que non. Así que eu vou votar a favor e creo que iso está. Pero isto non quita de que isto é unha menudanza. É moi necesario, eso sí, pero é unha menudanza, vale? Moitas gracias, señor Velo. Moitas gracias. Señora Dores, ten a palabra. Simplemente o señor Velo debe de parecer moi sinxelo porque non debe de cambiar moitos cueiros na súa vida e moito menos dar o peito con tranquilidade á chuvia ou ao vento en condiciones atmosféricamente lamentables. Moitas gracias, señora Dores. Señora Suárez, non. Señor Ruiz, señor Dieste. Non. Vale, procedemos a votación. Votos a favor. Moitas gracias. Bueno, pasamos ao punto número 4, moción do Grupo Municipal do PP sobre conmemoración do día 8 de marzo. Empezamos co primer turno de intervención. Señor Rodríguez, señor Velo. Vale, ten a palabra. Non, decir que o 8 de marzo xa pasou. É que o facemos agora? Pregunto. Que facemos que aprobamos isto? A ver, explicarme. A ver, paso. A ver, teñese... Explicarme. Venga, señora Dores, señora Suárez, señor Ruiz, señor Dieste, no segundo. No primeiro ou no segundo? Pues... vale, Beatriz. Temos a palabra. Nada, bueno, buenas noches. Simplemente comentar que, bueno, que esta moción, señor Velo, consideramos que se presentan normalmente porque no hubo pleno el día 8, si no se hubiese presentado el día 8 y a lo mejor tendría más sentido, precisamente para seguir trabajando no solo el día 8 en la igualdad de la mujer. En principio, nuestra intención es esa, me imagino que la del bloque también es la misma, y simplemente decir que antes comenté que nuestra moción tenía una parte resolutiva distinta a la del bloque porque vosotros y vuestro grupo se centra más en un colectivo en concreto, que es cierto que necesita visualización, y en la nuestra es mucho más genérica, un poco encaminada pues, a la Agenda 2030 y al empoderamiento de la mujer y sobre todo pues, a que se les encamine un poco más hacia las ciencias y a las nuevas tecnologías. Simplemente es la diferencia básica es esa. Nada más. Muchas gracias. Muchas gracias. Empezamos el segundo turno de intervención. Señor Rodríguez, tenga la palabra. Gracias, señor presidente. Muy brevemente, vamos a votar a favor por una cuestión de coherencia. Primero, porque antes decíamos que
bueno, non só o 8 de marzo nos vamos a acordar dos dereitos da muller, polo tanto, casi non cabe a extemporaneidade. O 8, o 10, o 15 de xuño, de setembro, do mes que sexa. Polo tanto, bueno, igualmente son reivindicacións que sí que son xa extemporáneas, porque deberían non ter que plantexarse a estas alturas, pero lamentablemente son necesarias. Por lo tanto, como non pode ser de outro xeito, imos a votar a favor. Gracias. Moitas gracias, señor Rodríguez. Señor Velos, ten a palabra. Xa entendido, eu vou votar a favor tamén. Pero eu podo dicir que a ver se vos podes adelantar un pouquinho para que dar tempo a entendelo. Así hai que votar. Pois, bueno, tampouco non fai daño ningún. Estamos de acordo que hai que luchar, seguir luchando o ano completo. Pero, se era antes do día 8, pois tendría máis forza, non sei. Bueno, é igual. Vamos a votar a favor, que é o que debe interesar. O resto son historias. Moitas gracias, señor Velos. Señora Dores. Bueno, aínda que con respecto o que entende o Partido Popular con respecto ás políticas feministas é moi distinto que pensamos dende o noso grupo. Sí que é certo que en canto á cuestión das partes resolutiva que aquí plantea non temos ningún tipo de inconvinte en apoialo e, polo tanto, imos apoiar a moción. Moitas gracias, señora Suárez. Ben, dende o BNG consideramos tamén que a moción que presenta o PP é moderada. Pero, bueno, como xa parece que vai a ter bastantes apoios, desde o BNG casi que nos imos abster. Explico por qué. Porque a moción entendemos que está moi ben, pero o papel soporta todo. Porque vemos unha incoherencia entre teoría, o que se recolle nas mocións, e despois a práctica do día a día do Partido Popular. Por exemplo, nos pactos con Vox, nalgúnas comunidades autónomas, un partido que lle molesta a loita das mulleres polos nosos dereitos, incluso un partido que quere instalar o PIN parental en moitos casos para coartar a ideoloxía feminista, pactos coa Conferencia Episcopal que ven as mulleres como obxectos e que poñen en cuestión a nosa valía en todos os ámbitos da sociedade. Bueno, por outros moitos exemplos como estes que, xa digo, non dudo da boa intención dos compañeiros do Partido Popular de Boiro con este tema, pero entendo que é unha moción tipo e aí onde vemos a incoherencia do que soporta o papel e o que despois fai na realidade e na súa práctica o Partido Popular, entón ímonos a abster. Gracias. Moitas gracias, señor Ruiz, ten a palabra. Sí. Nós, por suposto que vamos a apoiar tamén esta moción e todas as que nos trae aquí, sea quen sea, incluso o Partido Popular, en este sentido de proposta. En ela, bueno, propoñen vostedes unha serie de medidas que nos gustaría que cando goberna o Partido Popular, bueno, pues que se releeran as mocións e intentasen levar a cabo algunha das medidas que propoñen, porque muda o Partido Popular de traxe con moita facilidade. Temos aquí unha moción onde se nos está a propoñer promover un plan contra a brecha salarial e na última campaña electoral, bueno, pues tiñan vostedes, non foi na última, xa van unhas campañas electorales que pasan moi depresa. Nunha das campañas electorales destos anos atrás, tiñan vostedes un candidato que era do Mariano Rajoy, que cando me preguntaban pola brecha salarial decía non nos metamos ahora en eso. Bueno, e agora aquí ustedes propoñen aquí pelear pola brecha, en contra da brecha salarial entre homens e mulleres. Bueno, consellos do que para mí non teño, non? Ainda así, nós, desde logo, sempre imos apoiar este tipo de mocións que defendan a muller, a súa situación, a súa igualdade, a súa situación económica e laboral e a súa promoción. Sempre estaremos do lado de todos os que nos propoñan para defender este tipo de valores e principios. Moitas gracias, señor Ruiz. Señor Beatriz, ten a palabra. Bueno, solo contestar a la abstención del bloque, que bueno, nosotros también podríamos haber hecho lo mismo con vuestra, porque bueno, si nos remontamos a todo lo que no era la moción, sino vuestro partido, con quien se junta, con Bildu, y etcétera, etcétera. Y
es independentista y todo esto, pero nosotros consideramos que lo importante era la moción en el momento. A ver, sencillamente no acabo, bueno, mi grupo, pero yo personalmente no entiendo vuestra abstención por esa excusa. Pero bueno, cada uno es muy libre de votar como quiera. Gracias. Moitas gracias. Pasamos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Vale, moitas gracias. Bueno, pasamos á actividade de control. Toma de condicionamentos das resolucións da alcaldía. Hai algo que... Nada, vale. Pasamos a mocións de urxencia. Señor Velo, usted... Sí, eu teño aquí unha moción que lle dei tomei unha molestia de recoller os pasos que demos aquí con respecto á residencia geriátrico. Aprobamos en 2 plenos por unanimidade desde o ano 17 a outro no 18 reclamar a residencia. Quedou pendiente no primeiro acordo plenario, quedou pendiente de facer un estudio para ver onde se iba colocar. Eu aí na moción traía se colocaría no Pazo de Goiáns, pero o estudio ese nunca apareceu. Foi aprobado reclamar por unanimidade de todos, reclamar a residencia. E claro, isto quedou abandonado, os acordos ese non sabemos. Eu, claro, hai aquí de 2000, casi, se queredes, podemos deixala para outro día, estudiala mellor para o próximo pleno, porque aquí se nos vai moito. Vou contar o motivo. Eu xa hai moito tempo que teño ganas que veña a residencia, porque aí teñen toda a residencia. Na prensa explicou bastante ben o alcalde estes días sobre a necesidade da residencia. Aquí o que pasa é que hai unha cousa que a mí me extraña. Se hai 2 acordos, eu pediría ao anterior alcalde porque non fui polos organismos e nos informou, porque os 2.478 firmas que presentaron os jubilados de Boiro non aparecen, porque, aparte disso, hai outro modelo que vos acompaño aí tamén, de cooperativa, que é colaborativa. O sea, a persona aí aburrese menos, están impuñéndose en todos os sitios, porque resulta que están na residencia, fan a eles, pagan a eles o terreno, e sal moi barato, polo que me dixeron, que está ao alcance de todos, porque ademais colaboran eles co propio mantenimiento da residencia. Esa é unha. Pero a outra, a geriátrico, eu me pasma, porque seino, e tamén todos somos candidatos á residencia, que hai familias de Boiro que están no Quinto Pino. Eu fui outro día a ver un daqui de Boiro, está separado da familia, e cada vez que a familia o quer ir ver ten que ir a 200 km. Pero non é só eso, é que estando aquí é como se tiveran familia, aí ao lado está aí a residencia, pois vai a familia, ten contacto todos os días, mentre que de outra forma ten que largalo para lá, perdido de vista, e iso afecta moito aos maiores. Os maiores son como os nenos tamén, necesitan cariño. Hombre, é normal ver a súa familia, os seus fillos, os seus netos, e os teñen. Vale, mire, votamos a moción de urxencia ou atraemos outro día? Como queirades, podemos votar por urxencia, pero temos que acordar, ou senón, estudiámoslo para outro día. Por eso, decida, se quere metela por urxencia, votamos ou... Punto informado, e debatido. Sí, vale. Pero eu pediría que sigamos, como hasta ahora, apoiando todos, como se fixo en 2 plenos, e poder levar este adiante. Queda moita importancia para a calidad de vida dos nosos veciños. Vale, pregunto, quere meter por urxencia ou a deixamos para outro día? O que vostede diga, se usted quere metela por urxencia, votamos a urxencia, e se non, pois a deixamos. Non. Vos parece que deixemos para a próxima? Para o próximo pleno? Perfecto. Pasámoslo á comisión, vale? Perfecto. Xa, bueno... Puede ser un ruego que se lo puede hablar de ese ruego, pero no parte de los... A ver, señor Díaz, eu nin a vi.
Bueno, pois entonces deixámola para outro día que a presente exactamente. Vale. Perfecto, pois xa listo. Moi ben. Vale, pasamos a rogos e preguntas. Sí, rogos e preguntas, señor Rodríguez, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Bueno, quero poñer de manifesto a preocupación existente no núcleo de Goiáns en relación coa existencia dun punto de trapicheo de drogas, de menudeo, ubicado nada menos que no Pazo na Torre de Goiáns. Non sei se o Goberno ten coñecemento desta situación, pero vamos, en principio, eu entendo que si debe de telo, porque en datas anteriores, requiriuse un servicio de persoal de socorro e máis dos axentes da orde pública, por un problema con unha das persoas que por ali mora. Entón, tendo en conta que é un problema de saúde pública, pero á vez, e isto quizás a preocupación agora mesmo máis latente, é un problema de seguridade tamén, e se ademais, aproveitando, nos atopamos con que este problema parece, polo que puden saber, que está replicado en unha casa aí no Espadañal, que está ocupada e onde tamén parece que existe un punto de menudeo de droga, o que preguntamos é que esperan para actuar. Gracias. Nada, eu contesto eu. A información que lle podo dar non é para manifestalo en público, entonces se quere despois ao finalizar lle comento como está. Moitas gracias. Algún rogo ou pregunta máis? Sí, señor Odores. Bueno, un dos rogos que traía para o pleno é en relación da situación de coronavirus, que actuacións iban a realizar por parte do Goberno municipal, porque xa durante estes días xa se reuniron nos distintos grupos, nos distintos concellos, os grupos das distintas corporacións municipais. Alégrome que me acaban de indicar que a continuación deste pleno pois falaríamos desta cuestión. O segundo punto que traio aquí é en relación aos procesos selectivos. Nos chegan queixas de aspirantes a procesos selectivos en canto á difusión que se dá das distintas probas, que se está utilizando só o panel do tabuleiro de anuncios e non a través da difusión da páxina web. Polo que me teño informado, existen dificultades técnicas a hora de garantir no momento de colgar a publicación dos distintos anuncios dos procesos selectivos, e o que rogo, entón, evidentemente, é que se adecúe a páxina web e tamén o resto de medios de difusión municipal para que esa información dos procesos selectivos se realiza tamén a través da páxina web municipal. As dificultades técnicas, evidentemente, teñen que ser fáciles de subsanar porque o fan o resto de concellos da contorna, non? E a outra pregunta que facía era en relación de que aquí houbo varios acordos plenarios na pasada legislatura en relación a celebrar o Día de Rosalía. Este ano, salvo que se me escape por parte do Concello, non se fixo ningunha actuación ao respecto de celebrar o Día de Rosalía, salvo, unha entrada no Facebook onde ademais existía un error biográfico importante de un século de diferencia en relación ao nacemento da autora, polo tanto que me expliquen por que non se realizou ningún acto de homenaxe a unha persoeira que é senlleira e que se estuvo homenaxeando nos distintos concellos da nosa comarca. Moitas gracias, señora Dores. Señor Ruiz. Nada, indicar que os rogos vanse ter en conta do coronavirus, efectivamente, vamos a
falar ahora a continuación de que remate este pleno. E en cuanto ao de Rosalía, pues, buscarei información e respondereille nos próximos días. Moitas gracias. Señora Raquel. Gracias. Moi brevemente, un rogo que xa é repetido e ten a ver co cumprimento da legislación en normalización lingüística. Outra vez vin un cartel en español co logo do Concello, que é o das actividades de Semana Santa no Concello de Boiro. Estaba co logo do Concello, digo, rogo que se avise dos colectivos cos que se colaboran que se cumpla a normativa e se fala na lingua propia. Gracias. Moitas gracias. Último rogo. Sí, dígame. Que se me conteste as preguntas que realicei no pasado pleno ordinario, que non me chegou por escrito as contestacións sobre as preguntas realizadas. Espero que o de día Rosalía sí que me contestes. Moitas gracias. Pois nada, finalizamos este pleno. Moitas gracias.